a little bit of JoJo dancer, a little bit of thoughts of mine coming out the mind of this midnight rambler. I can't wait till these tunes of mine get me out of this local jam. Get up on that big stage now, show the world just who the heck I am. Ever think that if it all goes right, you got something that can change your life? Use that moment just to show your life. Everything is gonna be alright, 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 alright. Bos días, hoxe Mugardos Directos atópase no Porto de Ares coa nosa profesora Covadora, tamén organizadora do Premio Estudio Deporte, que vai sair a súa actividade de vela que ofrece o Concello de Ares e Mugardos. Bos días, Covadora. Hola, días. Contanos un pouco sobre a actividade de vela. Pois esta actividade de vela aparece todos os anos ofrecida polos Concellos de Mugardos e Ares en colaboración con Náutico. Eu hai 3 anos comecei, paso os momentos máis agradables do ano aquí navegando pola ría sobre o mar. Somos como 20 alumnos, unha actividade que recomendo a quen queira, todos. Outra cousa, como xurdiu a idea do Premio Estudio Deporte? Eu estaba de directora en Mugardos, que fui directora ata o ano pasado, e vimos que era necesario traballar un pouco en conxunto coas entidades deportivas. Queríamos xuntar o eido deportivo e o eido cultural, o eido estudantil. Pensábamos que iso podería mellorar o resultado dos rapaces no instituto e tamén podía aumentar a actividade deportiva no centro. Actualmente, cantos clubs participan neste premio? Participan tantos clubs como nenos están integrados neles. Hai algúns principais como son o Galicia de Mugardos en primeiro lugar, sigue o Club do Mar de Mugardos, despois o Numancia de Ares, o Club de Remo de Ares, logo xa van aparecendo clubs con menos alumnos, por exemplo, o Racing de Ferrol ten este ano 5 alumnos, pero logo aparece o grupo de danza de Ares, o grupo de danza de Mugardos, hai tiro con arco, hai un total ata 25 clubs. Moitas grazas, pois iremos ata ali e miramos un pouco como vai a cousa. A vos. Melodía, tu color, tu fantasía, con tu filosofía mi cabeza está vacía, ya no puedo más, ya no puedo más. Atopámonos aquí con Julio Seoane, que nos vai contar un pouco que é isto do tiro con arco e a historia do club Ares Arco. Cando se entrena, que días, que tipo de lesións pode ocorrer no tiro con arco? Normalmente entrenamos sábados e domingos, a non ser que haya algunha competición próxima, do cal podemos facilitar que se veña por semana, cando se queira. E despois as lesións típicas suelen ser o supraespinoso, que é a lesión máis típica dun arqueiro, e despois pode ser golpes no que é o antebrazo, que a corda de arco. Que cualidades adquires traballando este deporte? Este é un deporte de precisión, polo cual o máis importante penso que é a concentración e a disciplina.
Hoxe atopámonos na biblioteca do Instituto con Dani e Jorge, compoñentes do Galicia de Mugardos, que nos van contar como compaxina o estudo e o deporte. Bos días, nosotros compaxinamos o estudo do deporte. Antes de ir a entrenar sempre facemos os deberes de 4 a 6. Bos días, eu son Dani. Nos, cando volvemos a entrenar ás 8:30, estudamos ata a hora que queramos. Moitas grazas. Nada. J Balvin, Ina, the business, let's go. We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. We got that sugar, do you wanna taste, taste, taste? We take it all around the globe, baby, everywhere we go. Make it happen, mama, rock and shake, shake. Hoxe atopámonos no Porto de Mugardos, con Sergio, entrenador do Club de Mar de Mugardos. Boas tardes, Sergio. Boas tardes. Vamos a hacerlle algunha preguntiña. Cantos días e cantas horas entrenades a semana? Pois, dependendo da categoría, os infantiles adestran 4 horas a semana e os cadetes 5. 2 horas o día. Que tipo de entrenos fan? Normalmente moi aeróbico todo, ir a correr, ergómetro e tamén podemos ir a 2 días. Moitas grazas. Atopámonos con Fátima e Cristian, gañadores da categoría primeiro e segundo da ESO do Premio Estudo Deporte. Os resulta difícil compaxinar o estudo co deporte? Sí, moito, porque entre tantos deberes e exámenes é moi difícil. Un pouco, bastante. Conclusión, é moi difícil. Like, oh,